dous rapaces de 14 anos que habían caído das piraguas nas que iban navegando pola zona e, bueno, estaban na auga, un deles foi saindo e outro, pois, ao final foi axudado por unha persoa que iba facendo padel surf. E un dos rapaces, pois, lle costaba moitísimo salir, estaba entumecido polo frío e resultoulle complicado se non chega a ser pola axuda desta persoa que estaba ali no lugar. Fala do susto que levaron dous piragüistas menores de idade que caeron á auga cando adestraban na praia de Santa Cristina en Oleiros. A corrente levounos mar adentro e rescatáronos xa con síntomas de hipotermia. Aún levaron en ambulancia ao Hospital Coruñés moi próximo e recibiu a alta horas despois. Boas tardes, mércores 19 de novembro xa hai resolución xudicial pro tiroteo de Maceda, aquel en que un home disparou a outro nun domicilio da vila por unha presunta débeda económica relacionada cun coche. E chegouse a esa resolución pola vía do acordo entre as partes. O autor dos disparos aceptou unha condena de 5 anos e medio de cadea polos delictos de tentativa de homicidio e tenza ilícita de armas. Tamén unha orde de afastamento da vítima e o pagamento dunha indemnización de 84.000 euros. Estuvo o tempo ingresado, someteuse a varias intervencións quirúrxicas, pero, bueno, é dicir, sempre a incertidumbre dun xuicio sempre pesa no ánimo de calqueira e o ánimo de acordo tamén é pasar páxinas e reconocer os feitos por parte do agresor, se reconoce a indemnización, co cual, digamos, é un punto de aparte na súa vida. Un ale ás portas dunha discoteca compostelá chegou hoxe á Audiencia Provincial. O acusado impútanlle intento de homicidio por acoitelar un mozo menor de idade no momento dos feitos. Pídenlle 9 anos de cadea. El asegura que non foi e que tamén resultou ferido. En Lalín continúa a busca contra o reloxo de Clotilde, a muller de 53 anos desaparecida dende a tarde do luns. O seu marido botouna en falta ao volver do traballo e non atopara na casa. Cree que se puido desorientar. Hoxe sumouse o dispositivo un can especializado na busca de persoas. Un amplo dispositivo con equipos de emerxencias e voluntarios está a peitear a zona urbana de Lalín e tamén os arredores, na busca de calquera pista que permita dar con ela. Recorremos as áreas habituales por donde solía pasear, que son pistas asfaltadas de fácil acceso, e unha vez revisado todos esos áreas habituales, pois agora estamos ampliando o dispositivo en xa unhas áreas menos accesibles, facendo batidas a pé, ca esperanza de poder atopala canto antes. Esta mañá había moita emoción na Praza de Abastos de Cee. Tras un ano e medio fora, os praceiros volveron aos seus postos no mercado. As obras no edificio obrigáronos a trasladar os seus negocios temporalmente a outros lugares. Hoxe reencontráronse coa súa clientela. Uns e outros tiñan ganas de volver facer negocio no lugar onde sempre quixeron estar, a súa praza. Dá gusto vir aquí. É a primeira visita que estamos a facer e a primeira impresión é moi boa. Dalle vida, sí. Bonito, está moi bonito. Moi contentos. Un pouco nerviosos aínda, pero contentos. Sorprendido, porque non paramos desde que abrimos. Moi ben, a verdade que contento. Cinco anos e medio de cadea polos delictos de tentativa de homicidio e tenza ilícita de armas. É a pena acordada entre as partes no xuizo celebrado hoxe en Ourense polo tiroteo acontecido hai 3 anos en Maceda. O acusado aceptou tamén un orde de afastamento da vítima e o pagamento dunha indemnización de 84.000 euros. Por homicidio que formula el Ministerio Fiscal. ¿Se confiesa usted autor de este delito de homicidio? Sí. ¿Se confiesa también usted autor? ¿Se confiesa usted también autor de este delito de tenencia de armas cortas? Sí. Claro, perdón, claro. Este era o momento en que o acusado recoñecía os feitos na Audiencia Provincial de Ourense, un delito de tentativa de homicidio por dispararlle na porta da súa casa a un veciño de Maceda. Aconteceu en novembro do ano 2022 e daquela supuxo toda unha conmoción na vila. O acusado fuxiu, foi detido 2 meses despois e mesmo pasou un tempo en prisión preventiva por estes feitos. Esto sucedió en un momento en que la vida de mi cliente iba por unos derroteros distintos a los que lleva ahora completamente. Se puede decir que es una persona distinta hoy. Hace 3 años se dio cuenta de lo que ha pasado y acepta reconocer su culpa y asumir su responsabilidad, lógicamente.
A noite dos feitos, a vítima recibiu 3 disparos na porta da súa casa, un na meixela, outro no antebrazo e outro no abdome. Resultou ferido de gravidade e permaneceu semanas ingresado no hospital. A arma nunca apareceu. O cliente evidentemente ten secuelas, tanto físicas como psíquicas, que ele estuvo o tempo ingresado, someteuse a varias intervencións quirúrxicas, pero bueno, é dicir, sempre a incertidumbre dun xuicio sempre pesa no ánimo de calqueira, e o ánimo de acordo tamén é dicir, pasar páxinas e recoñecen os feitos por parte do agresor, se reconoce a indemnización, co cual, digamos, é un punto de aparte na súa vida. No acordo que chegaron ambas partes, o acusado recoñece un delito de tentativa de homicidio e outro de tenza ilícita de armas, que supoñen en total 5 anos e medio de cadea. Impónselle, ademais, unha orde de afastamento da vítima de 500 metros e o pagamento dunha indemnización de 84.000 euros en concepto de responsabilidade civil. Tiene cumplida ya la cuarta parte de la condena, con lo cual podría empezar a salir ya, si hay una buena conducta en prisión, empezar a salir ya los fines de semana, teniendo en cuenta que tiene trabajo además fuera. A vítima abrira a porta ao seu agresor. De feito, ambos coñecíanse. Aludiron a unha débeda de 2.000 euros como motivo dunha disputa que rematou con 6 disparos dentro da súa casa. Foi a rápida asistencia dos seus veciños aquela noite o que lle salvou a vida. Saír en canoa nesta época do ano ten os seus riscos. Ben o saben dous mozos que a tarde pasada caeron á auga na zona de Santa Cristina, en Oleiros, e rescatáronos xa con síntomas de hipotermia. Reyes. Si, dous mozos de 14 anos que estaban adestrando co Club de Remo As Xubias cando as súas piraguas individuais emborcaron e caeron ao mar aquí nesta praia de Santa Cristina. Entre as correntes que hai na zona e tamén o frío que pasaron na auga, foron finalmente rescatados con síntomas de hipotermia e un deles tivo que ser trasladado en ambulancia ao hospital, onde pouco despois xa recibía a alta médica. Aconteceu pouco despois das 6 da tarde nesta praia oleirense de Santa Cristina. Daquela, un grupo de 8 mozos de entre 12 e 14 anos estaban adestrando cando a dous deles emborcoulles a canoa e caeron ao mar. Recibimos o aviso do 112 alertando de que había 2 persoas en apuros na auga na praia de Santa Cristina. E cando chegamos ao punto, pois comprobamos que eran 2 rapaces de 14 anos que habían caído das piraguas nas que iban navegando pola zona. 20 minutos despois, os axentes de seguridade de Oleiros avisaban a través do 112 de que os rapaces foran recollidos por unha embarcación particular e que se dirixían a terra. Un deles foi saindo e outro, pois, ao final foi axudado por unha persoa que iba facendo padel surf. Ali é unha zona de correntes, pero máis que nada era polo frío e o nerviosismo que un dos rapaces pois lle costaba moitísimo salir, estaba entumecido polo frío, e resultoulle complicado se non chega a ser pola axuda desta persoa que estaba ali no lugar. Xa en terra, onde se activou un amplo despregamento de emerxencias, ambos os dous mozos foron atendidos polos sanitarios do 061. Ao lugar, ademais de nós, Policía Local, Garda Civil e unha ambulancia do 061 que atenderon ali a estos 2 rapaces e un deles foi trasladado ao Chúa con hipotermia. Tras realizarlle as probas pertinentes, recibía a alta médica. O susto non foi a máis, pero o suceso serve agora para lembrar a importancia de extremar as precaucións á hora de practicar actividades náuticas. Retomamos a crónica xudicial. En Santiago comezou hoxe o xuízo a un mozo de 26 anos acusado de homicidio en grado de tentativa por presuntamente apuñalar un menor de idade. Foi durante unha liorta fronte a unha discoteca compostelá en xaneiro do ano pasado. O acusado recoñeceu que participara na pelexa para defender un amigo, pero negou que fora o autor das coiteladas que lle custaron o bazo á vítima. Alega que el mesmo foi agredido cunha navalla. Os feitos sucederon o 8 de xaneiro de 2023 fronte a unha discoteca no Ensanche Compostelán. O acusado, que tiña 24 anos daquela, asegura que saiu da discoteca, viu un amigo enleado nunha pelexa con varias persoas e que interviu para defendelo e para intentar disolvela. Durante a liorta asegura ter visto 2 navallas e que alguén o agrediu cunha delas, que se decatou despois, cando viu o sangue no suadoiro que levaba. Di que el colleu unha navalla que caeu no chan, pero nega ter acoitelado a vítima. Cuando yo veo el pincho, ya estoy herido. ¿Qué pasa? Yo cuando le pincho, se le cae. Yo se lo cojo, le digo, vaya, un poco, tiene el pincho. Ahí yo un poco, es cuando me veo herido, mira. ¿Cuántos pinchos vio? 2.
A vítima, que era menor no momento dos feitos, asegurou que non pode identificar o autor das coiteladas no medio da trifulca. Decatouse minutos despois, cando sangraba e se esvaeceu. Tiveron que extirparlle o bazo. Durante a vista declararon os axentes que interviron tras a liorta. Detiveron o acusado aos poucos minutos preto do lugar da agresión, grazas á descripción que deran varias testemunhas, pero non levaba ningún arma branca. Das 4 testemunhas que declararon hoxe, ningún viu claramente a agresión, pero un deles é clave para a acusación porque asegura ter visto como o acusado collía unha navalla cando saiu da discoteca. Persona que no pertenece, digamos, a los grupos que estaban enfrentados, una realidad que no se puede negar que había dos grupos enfrentados, y que con toda claridad identifica que va a un canalón en las proximidades y coge directamente un puñal, o lo que le pareció que era un puñal, y se dirige hacia ellos, ¿no? Eso, junto con la prueba objetiva, que es la de ADN, entendemos que nos da base suficiente para continuar con la acusación en los términos efectuados. A vista continuará mañá. Presentaránse probas periciais como as do ADN do sangue que había no suadoiro do acusado. Determinarán se era súa ou da vítima. A Fiscalía pide 9 anos de prisión pro acusado por un delito de tentativa de homicidio. Unha colisión frontal cunha ferida grave a tarde pasada pon o foco na Estrada das Plantas en Vigo, un dos accesos á universidade. Está nunha zona elevada con pendentes pronunciadas, bretema frecuente e fauna que atravesa a Cotío. De seguida lles amosamos algunhas reivindicacións dos usuarios. Din que cando menos precisa algo de iluminación para facela máis segura. É que quería un poquinho máis de iluminación pola noite, de feito moitas veces queres poñelas largas, é peor, hai moitos xabarís tamén, o sea, hai que andar con moito cuidado. Operación antidroga en Marín. A Garda Civil incautouse de máis de 40 kilos de cocaína no porto desa localidade. A droga foi localizada nun buque porta-contenedores. Estaba agochada nos sistemas de refrigeración do depósito de mercadorías. É unha zona moi empregada últimamente para agochar este tipo de alixos, por ser moi accesible. Polo de agora non transcenderon detencións en relación a este cargamento. A operación continúa aberta neste momento. Últimos coletazos da chamada Operación Saona, aquela en que se incautaron 3.650 kilos de cocaína e se detiveron, entre outros, 3 tripulantes dun suposto narcosubmarino que se quixeron facer pasar por peregrinos na Pobra do Caramiñal. Nas últimas horas houbo alo menos 2 rexistros máis na Pobra e en Ribeira, cunha ou 2 detencións, coas que se viría a completar en principio esta operación. A Garda Civil de Curtis detivo un veciño de Guitiriz de 29 anos como suposto autor de varios roubos de maquinaria agrícola. Está acusado de cometer varios asaltos en distintos puntos da comarca coruñesa. En concreto, sería o autor de 5 furtos e un roubo con forza rexistrados durante setembro e outubro en Vilasantar, Mesía, Curtis e Sobrado dos Monxes. Roubaba tractores, remolques cisterna, rozadoiras e mesmo algunhas reses. Os axentes lograron recuperar bens valorados en máis de 60.000 euros. O detido xa pasou a disposición xudicial en Betanzos. Unha muller está moi grave tras un aparatoso accidente en Vigo. 2 coches colidiron frontalmente preto do campus universitario, quedando prácticamente desfeitos. A Garda Civil investiga as causas deste sinistro que se produciu na Estrada das Plantas. É unha vía na que hai moito tráfico e na que din os condutores hai que extremar as precaucións con condicións atmosféricas adversas. Así quedaron os 2 vehículos implicados despois deste accidente que se produciu na Estrada Provincial 2005 que une Cabral co campus de Vigo. Foi unha colisión, un choque frontal por causas que aínda se descoñecen e que investiga a Garda Civil. Como consecuencia do impacto, a condutora dun dos vehículos quedou atrapada e tivo que ser liberada polos bombeiros de Teis e trasladada en estado grave ao hospital. Din que unha vía con moito tráfico, curvas moi seguidas e pouca iluminación. Esa estrada, a verdade, é que quería un poquinho máis de iluminación pola noite, de feito moitas veces queres poñelas largas, é peor, hai moitos xabarís tamén, o sea, hai que andar con moito cuidado. Aunque hai varios badenes, pero hai muchos niños, creo que hai un colegio al lado e hai unha residencia de señores maiores e tal, pero sí que a veces se ve gente que anda a mucha velocidad. O estado desta vía, coñecida como a Estrada das Plantas, empeora cando chega o inverno. Os condutores din que hai que extremar as precaucións cando as condicións meteorolóxicas son adversas. É un sitio por o que eu tendo a vir cara a universidade. É un sitio, no que hai bastantes curvas, que posiblemente agora nos días de inverno estar en mollada a estrada, é posible que efectivamente que haya máis accidentes. Cando hai xeada, sobre todo cando chove, a primeira hora da mañá hai que ter moito cuidado porque son moitas curveiras, entón o coche pode irse con moita facilidade. Aquí estamos en la altura
claro, es el punto más alto, entonces en invierno sí que cuando hay 4 grados, pues sí que se nota. El coche con ruedas malas e mal gastadas, pues se nota mogollón, sí. O condutor do outro vehículo implicado tivo que ser tamén trasladado a un centro sanitario malia que o seu estado non revestía gravidade. A presenza do xabaril nas zonas urbanas xa non causa sorpresa e son uns veciños máis. Porén, esa colonización silenciosa da fauna salvaxe supón un risco para a seguridade viaria e para a saúde pública, polo que os investigadores urxen medidas de control da súa poboación. San Froilán de 2018, unha familia de xabarís causaba asombro paseando polo centro de Lugo en plenas festas patronais. Hoxe os porcos bravos son uns veciños máis. Ellos están muy adaptados al entorno urbano. Como bien dices, hay ya jabalíes que han nacido viendo nuestras luces, oliendo nuestro rastro, nuestro olfato, nuestro olor, escuchando nuestros coches, escuchándonos a nosotros hablar, comiendo de nuestros residuos y se encuentran muy cómodos. Aquí nadie les molesta. No hay lobo, no hay perros, no hay cazadores. Atopan a Cubillo no Cinto Verde de Lugo ou nesta valgada do barrio da Cheda. Eu vinos unha vez ou dúas nada máis, pero hai máis de 3 ou 4 meses. Iba por aí, por esta zona, Por aquí, fai uns anos, baixaban por aquí polo día, incluso, Supoñen un risco para a seguridade viaria, causando numerosos accidentes. Non hai moito tempo aí ao pasar o puente, aí debeu ser un coche, estaba un morto, que veu para lá co coche e vino. É imprevisible cando che van a salir. Eso sí que pode, además son daños que son cuantiosos. Tamén fan destrozos nas hortas e zonas axardinadas. A zona de San Fiz, a rotonda do Miño, a zona do que hai bastante destrozo. Cada poucos días, e sobre todo cando se volva a arreglar, o día seguinte volven a estar ali. E os investigadores advirten da ameaza desta fauna salvaxe para a saúde pública. Superbacterias, ¿no? Las bacterias multiresistentes y bueno, ese sería un riesgo importante. Estos animales no tienen nunca contacto con antibióticos y demás, pero sí que involuntariamente pueden ser portadores de esa bacteria y transmitirla. Además de esas garrapatas que te pueden transmitir pues con transmisoras también de enfermedades. Xa que logo urxen plans para xestionar a poboación urbana de xabarís. Captura de estos animales en los entornos urbanos. Hay que hacer desbrozados de zonas que suponen lugares seguros del encame para ellos. Se convenza a la población de que no hay que darles de comer. Lembran que o lugar do xabaril é o monte e compra afastalo das cidades. O condutor do patinete que atropelou gravemente un home en Vigo deu positivo en haxís. A policía que investiga as circunstancias do accidente analiza a influencia que puido ter o consumo desta droga. O sinistro produciuse, lembren, na avenida de Camelias, cando a vítima baixaba do autobús na parada. Co golpe, o home sufriu lesións na cabeza e entrou en parada cardiorrespiratoria. Precisamente para reforzar a vixilancia sobre os patinetes, esta semana desenvólvese en Pontevedra unha campaña especial de control. As infraccións máis graves, circular con exceso de velocidade pola beira rúa ou baixo os efectos do alcohol e as drogas. Pontevedra intensifica a vixilancia sobre os patinetes despois de rexistrar 15 accidentes, 2 deles con feridos graves e máis de 230 denuncias no que vai de ano. A norma sempre vai por detrás da realidade da sociedade. Aumentaron moitísimo e con eso aumentan as incidencias. Por eso, precisamente, no que vai de ano xa fixemos 3 campañas. O primeiro nestes controis é comprobar que os condutores non circulan pola beira rúa, levan a documentación e non dan positivo en alcohol nin drogas. Despois toca revisar que o patinete non estea manipulado para circular a máis velocidade da permitida e cumpra coa homologación. E van a comprobar que o aparato reúne as condicións de homologación que exixa a norma, que non supera os 25 km por hora, basicamente, e que non ten asiento, porque tampouco poden levar asiento, e que non viaxan 2 personas, ou máis dunha persona, e que non circulan pola beira rúa, lógicamente, pero bueno, eso xa se detecta nada máis velos, non fai falta comprobalo. A campaña desenvólvese polas rúas do centro da cidade e tamén na contorna dos institutos, onde teñen localizado menores circulando a gran velocidade. Por iso, os axentes mandan un recado aos pais destes pequenos pilotos. Que
que sepan o que están mercando, que está homologado e saber a velocidade que dá para que, bueno, os menores, porque temos detectado menores con 14 anos, con menos de 14 anos, conducindo aparatos deste tipo que dan velocidades de 60 e 70 km/h. Entonces, bueno, que os pais sexan conscientes do que están poñendo nas mans dos seus fillos. A idea da campaña é mellorar a seguridade viaria, favorecer a convivencia entre patinetes e peóns e informar sobre novidades, como a de que a partir de xaneiro estes vehículos terán que dispoñer de seguro para circular. Amplíase o radio de busca da muller que leva 2 días desaparecida na Lalín. Nas últimas horas incorporáronse os cans de rastrexo da Garda Civil para peitear zonas de acceso máis complicado. De momento non hai pistas e a preocupación vai a máis. Hacia a zona, hacia a estación de gas ou todo por ali. Enrique, vas a Búscadas complicadas cun dispositivo amplo que se reparte tirando máis de fe que de pistas fiables. Non descartamos ningún área concreta, non temos tampouco ninguna referencia e estamos ampliando todo o que é a área de búsqueda que comprende todo a periferia do pueblo de Lalín. Non temos unha pista clara, non temos ningún avistamento, non topamos ningunha peza de roupa nin nada, entón o que estamos facendo é basándonos en as aportacións dos familiares e amigos de costumes que ela tiña. Nos outros, donde hai castiñeiros, porque ela tiña, aquela costume de ir a recoller castañas nesta época. Chámase Clotilde, ten 53 anos e problemas de saúde, de mobilidade e tamén de orientación. Cando desapareceu levaba posto un xersei azul, cazador e pantalón gris e botas negras. Por lóxica non debería estar lonxe. Aquí estas zonas que están á beira de Lalín son zonas en que, como moitísimo a 200 metros, 100 metros, hai outra casa. É un pouco raro que ande vera moito espacio de terreno e que nadie a vira. O paso das horas non axuda e a preocupación vai en aumento. Bastante, porque leva 2 días aquí na Lalín, as noites que queron foron moi frías e, ten que ser moi difícil para a familia. É un dos voluntarios que quere sumar forzas co seu dron. Tamén están os drons da Xega e os da Garda Civil, que ademais botou man da Unidade Canina de Zamora para as zonas máis complexas. Son cans que seguen o rastro de persoas vivas. Buscaron polo Espiño porque alguén creu vela por aquí o luns, o día que faltou, pero de momento nada. Se é unha persona nova, pode supoñer que teña máis aguante para pasar 1, 2, incluso 3 noites a intemperie si conseguiu refugiarse nun sitio adecuado. E no Concello Ourensán de Avión segue sen haber rastro da muller que está desaparecida dende esta fin de semana. Chámase Manuela Conde, ten 73 anos e padece Alzheimer. Perdeuselle a pista cando o domingo pola tarde foi co seu fillo de visita á aldea de Rubillón, en Avión. Sen que ninguén se decatase, saíu da casa e xa non se soubo máis dela. A muller é de Piñor de Cea e non coñece o lugar. Ademais, a orografía da zona está a complicar a busca e por iso hoxe incorporouse tamén o operativo o helicóptero da Garda Civil e seguen rastrexando a zona a pé o Gués de Avión, Protección Civil e veciños. Despois dun ano e medio fora, hoxe os parceiros de CEE volveron ao mercado de abastos. O edificio estivo en obras e iso obrigounos a trasladar os seus negocios a outros lugares temporalmente. Esta mañá había moita expectación coa reapertura dos seus postos no mercado. De seguida vemos o que comentaban eles e a súa clientela. Será aquí, no Galicia Noticias. As temperaturas descenderon en Galicia e a previsión é que continúe o frío. As temperaturas máximas andarán polos 10 graus. Agárdanse chubascos illados con maior probabilidade na metade norte do país. En Calvos de Randín levan dende onte con temperaturas mínimas baixo cero. Hoxe, menos 3 graus. En Baltar, Verín e Xinzo tamén rexistraron temperaturas negativas a primeira hora da mañá. A mínima da xornada foi na Veiga, onde o termómetro caeu ata os menos 3,3 graus. A cota de neve tamén baixa e quedará por baixo dos 1000 metros na madrugada. O xoves as folerpas caerán por baixo dos 700 ou 800. Estamos diante dun
Episodio invernal, 3 días onde as temperaturas van ser moi baixas, 3 días onde as máximas poden quedar en moitas zonas alrededor dos 10 graus e 3 días onde as precipitacións, que sobre todo lle van a afectar de forma intermitente á metade norte, poden ser en forma de neve. Hoxe a cota irá baixando a última hora ata os 1000 metros, pero o xoves, cando se espera máis cantidade de precipitación, podría caer ata os 700 ou 800 metros. E todo isto, pois con ventos de componente norte que aínda agravan un pouco máis esa sensación de frío intenso. Para a fin de semana, cambios. Achégase unha borrasca e as súas frontes asociadas que van traer precipitacións e un ascenso das temperaturas. Un dos lugares en que máis se nota esta baixada das temperaturas é a provincia de Ourense. Imos ver se vai moito frío neste momento en Xinzo de Limia. Andrea, contanos. Sí, temos temperaturas máis baixas do habitual en toda a comunidade, tanto as máximas como as mínimas, e sobre todo en Ourense, sobre todo na parte sur da provincia, aquí en concreto na comarca da Limia, temos máis frío do habitual. Esta pasada madrugada rexistráronse temperaturas baixo cero e a previsión é que estas madrugadas que veñen a continuación sigan baixando. E tamén moito ollo na montaña lucense, ali tamén está previsto que se rexistren temperaturas baixo cero e que a partir de mañá se comecen a ver as primeiras folerpas de neve da temporada. Vían hai uns minutos, os parceiros de CEE estrean hoxe o novo mercado a pouco máis dun mes do Nadal, polo tanto, en data sinalada. Esther. Claro, porque volven á praza xusto para enfilar unha das tempadas máis altas do ano, a campaña do Nadal, así que dobre alegría nesta volta a casa. As praceiras e praceiros de CEE levaban cousa de ano e medio repartidos en distintas ubicacións, en postos provisionais, así que agora volven concentrarse aquí nun espazo renovado, máis cómodo, que ademais, polo que puidemos ver esta mañá, convence tamén os clientes. O ver do que estaba bonito, está a darlle vida, sí. Bonito, está moi bonito. Que agora está ben, agora está ben. Quedou bien. Dá gusto vir aquí. É a primeira visita que estamos a facer e a primeira impresión é moi boa. Clientes satisfeitos nesta estrea e comerciantes tamén. Levaban dende a primavera de 2024 fora da praza polas obras de reforma das instalacións. Moitas ganas, esperamos un aniño e medio, pero valeu a pena esperar un pouco, sí. Sí, aumentamos o espacio que tiñamos antes e anteriormente, bueno, penso que sí que un poquinho mellor estamos. Ahora está moito máis luminoso, temos máis espacio, o local é máis amplio, é moi ben. Os postos de froita, pan e carne atendían provisionalmente no centro comercial e as peixerías noutro local próximo. Din que non houbo queixa nas vendas, pero botábanse de menos. Estábamos deseando volver a casa, ou eu por lo menos particularmente, pero creo que en general sí, porque os de mercado somos unha familia. Home, mellor así, todos xuntos con todos, sí. A alegría do reencontro súmase a confianza en que o volver concentrarse aquí, uns tiren dos outros e atraian máis clientes. Facía así incómodo a moita xente ter que ir a un sitio a buscar a carne e as verduras, a outro sitio ter que ir buscar os pescados, entonces era máis complicado. Justalle máis o mercado, e a nós tamén, Nos funcionamos moi ben todos xuntos, sí, uns tiramos dos outros. En esta estrea da praza, a familia vai a máis. Sumouse unha nova peixería e o paso adiante dunha empresa de venda ambulante de peixe para adaptarse ao mercado. Nas aldeas e nas casas hai menos xente, entonces vemos que o volume de negocio vai menguando e pois hai que buscar outra alternativa. Sorprendido porque non paramos desde que abrimos, moi ben, a verdade que contento. E arrancan esta nova etapa xusto ás portas da campaña do Nadal. Bueno, o gordo empezará no puente de diciembre, supoño, que é como todos os anos. Pulpo, nécora e máis centola. É o que máis levan. Ven a xente que ven de vacacións, a pasar os días cos seus familiares e tal, entonces notase o aumento de ventas e notase o aumento de movimento. O mercado ten previsto abrir tamén postos efémeros para a campaña do Nadal, cafetería e unha área de eventos culturais, todo para seguir atraendo xente e movimento a esta nova praza de CEE. Boas previsións en decembro no sector hostaleiro dedicado ao turismo rural, en especial para Noitevella, co cartel de completo colgado xa en moitos dos establecementos. Os negocios de turismo rural encaran a reta final do ano cunha alta ocupación prevista para as festas do Nadal. Algúns teñen reservadas máis do 60% das prazas dun ano para outro, mentres que os de clientela máis fiel incluso chegan a ter todo completo dende o remate da anterior campaña. As reservas quedan feitas dun ano para outro e fará xa como 20 anos que veñen os mesmos clientes. E despois temos 8 cuartos distribuídos en dúas casas, unha que ten 6 e ao ladiño hai unha
casa máis pequena con 2. No fin de ano, máis ou menos, non son un 60% aproximadamente son clientes habituales, entonces incluso de Madrid, fora de aquí, de Galicia, non? En un 60% xa nos queda de un ano para outro reservado. E despois queda o outro 40%, que, bueno, eu creo que queda moi pouquiña cousa, e logo pois temos algún cliente incluso de Lugo, pola zona, de que si veñen a cenar, pero nada máis a cenar. Segundo salientan os hostaleiros, o cadeto buscar os hóspedes e desconectar durante as festas en familia ou en parella. Para iso, valoran, por riba de todo, a contorna natural. Salen a camiñar en bicicleta, reúnense grupos grandes de familias onde están charlando, dependendo un pouquiño do día, como usted. Normalmente están sempre por aquí, pero van a dar un paseo, ven ao muiño, a ruta e disfrutan moito da lareira, da casa, bueno, bons viños, moi ben, o sea que clientes asiduos e moi bo cliente. Pasalo o fin de ano nunha casa de turismo rural, coa cea incluída, sai de media nuns 150 euros por persoa. Hai variedade de opinións entre a veciñanza de Lalín a causa dos máis de 15 lombos que buscan limitar a velocidade dos vehículos que circulan pola estrada que conecta as parroquias de Prado e Anzo. Segundo algúns deles, a instalación dos saltos incrementou a seguridade na vía. Outros considéranos unha molestia e temen que no longo prazo poidan afectar o estado dos seus vehículos. Hai xa un ano que 19 lombos como este foron instalados na EP 6005, a estrada provincial que une as parroquias pontevedresas de San Martiño de Prado e San Xoán de Anzo. Establecéronse tras unha recollida de firmas orquestrada por un grupo de veciños da zona e con dous obxectivos: garantir que os condutores respeten a limitación de velocidade de 30 km/h e incrementar a seguridade xeral da vía. Eu estou de acordo en que os poñan porque a xente pode pasar moi rápido, porque son retas un pouco largas e que a xente lles pise máis, pise o acelerador. Para min teñen a súa ventaxa de poder cruzar un pouco máis tranquilos, e que tampouco non se salen desa curva, por exemplo, que é un pouco peligrosa, que agora, gracias a Dios, hai moito tempo que non salen dela, pero sí que teñen salido xa moitos. Con todo, esta medida non foi do agrado do conxunto da comunidade das parroquias. Condutores habituais da zona aseguran entender o motivo da instalación dos lombos, mais defenden que son demasiados ou excesivamente pronunciados. Algo a velocidade moderarase, pero a maior parte parece máis ben un estorbo. É dicir, que dentro do que poida moderar a velocidade, igual con un par de señales máis, ou un pouquinho máis de constancia, non vamos a vigilancia permanente, pero eses altaburros é unha cousa que non ven moito a xeito. Pois pola seguridade sí que vexo que van máis lentos, pero os que vivimos aquí, que temos que pasar unha e dúas e tres veces nos días, a verdade é que é un incordio tanto salto. A causa do constante paso polos resaltos, moitos aseguran estar preocupados por como pode afectar os seus vehículos. Ao respecto, mecánicos da zona afirman que a suspensión ou os neumáticos poderían ser as partes do automóvil máis vulnerables. Con todo, sinalan que os danos significativos prodúcense en caso de pasar os lombos a velocidade excesiva. Problemas de suspensión, silent blocks e outros cousas así do vehículo mecánicamente que afecte o tema de equilibrado de rodas, neumáticos, basicamente. Despois, pasando unha velocidade axeitada, non tería problema. Máis rápido xa estamos falando de que podemos doblar algunha llanta, podemos, ao mellor, algún reventón de roda, ou tamén derramar algún amortecedor do coche. Que as campás do reloxo da Casa do Concello deixen de soar pola noite. É o que pide un veciño de Pontedeume que presentou unha queixa ante a Valedora do Pobo, asegurando que lle impiden descansar. Dende o Concello din que non se pode adoptar esta medida sen poñer en risco o reloxo. En Pontedeume, as campás da Torre do Reloxo a carón da Casa do Concello levan, como a quen di, toda a vida soando. Campás centenarias que marcan o día a día da vila. A estructura onde está pendurada esa campá é do século XVII. Cada 15 minutos a campa dá a hora na Praza Real. Isto levou a un veciño a presentar unha queixa. Alegaba que non podía conciliar o sono e levando o caso á Valedora do Pobo.
Nos pide que se adopten medidas e explica, cun informe que elaboramos en colaboración ca persoa que leva o mantemento dende hai tamén casi 5 ou 6 décadas dese reloxo, que a maquinaria dese reloxo, que é a maquinaria un reloxo histórico, que non se pode modificar para que non soe a campá durante as noites, teríamos que apagar o reloj. É a primeira vez que se rexistra unha queixa por este motivo. Eu vivo moi cerca, e non as oigo, non me entero. Si, son daqui de toda a vida. Non me molesta para nada, pasa que a xente se aburre moito e non sabe que facer. Supoño eu, vamos. Hai quen aventura propostas. Unha igrexa dunha aldea toca hasta as 7 da tarde e a partir de aí para. Eu creo que aquí que se pode adaptar a mesma tecnoloxía. Non vai ser posible facer esa modificación da maquinaria do reloxo e que lógicamente non nos vamos a arriscar a que pode haber algún tipo de deterioro ou que se poida danar esa maquinaria por unha cuestión que a máis é puntual. O interés público debe de prevalecer. A min acompáñame o son das campanas. Yo creo que en los pueblos tenemos que tener algo para saber la hora en donde estamos y todo eso. Na súa última petición, a Valedora do Pobo solicita ao Concello que faga medicións de ruído, estudo acústico que realizará en próximas datas. Marchamos, chegan xa Marta da Riba e o Telexornal Mediodía. Grazas pola atención e moi boas tardes.